eu o que quero que nos pase no ano que ven, vale? Que nos pase. Que nos pase. Falas en parella, ti pides pos dous. Eu pido para ti e para min, cariño. Que xeneroso, eu só pido para min. Sí, ti solo falas ti, sí. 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 A ver, ti pides para ti, pero pode ser para os dous, e xa verás por qué. Eu só pido, o Nadal, o Ano Novo, que poidamos facer un proxecto xuntos. Pero... Que poidamos ir nun tren a Galicia. Facer un podcast nun tren. Aquí na radio querense marchar, tú sabías esto, mira, aquí nesta radio onde estamos, queren marchar cun autocar a Qatar 2022. Wow. Non se enteraron que hai 40 guerras no medio, non se enteraron. Ou sí. Sí, xa se enteraron. Sí que se enteraron, pero como son argentinos, les suda las pelotas. Que juega Messi. Que van a ir al lío, carallo. Autopistas de la muerte, ¿verdad? Pois echamos o proxecto. Sí, cruzando ali polo Líbano como... Pero que van a facer? Van a ir en autocar hasta Qatar? Eso teño que mirarlo en Google Maps, canto se tarda. Xa o fixaron eles. 45 días. Sí. 600 días. Unha semana. Sí. Unha semana pisándolle, ¿no? sin o autocar de McLaren, ¿no? De que me cago en la virgen. O Alpine. Sí. ¿Emisión continua esto? Vale. E de dormir, ¿no? Sí, bueno, espero que sí. Digo, igual non calan. O que pasa é que a ruta é complicada, Porque por onde pasas? É que así? Turquía é dos países tranquilos. E Siria tamén? Sí, claro, todo. Israel, bueno, aquelo... Arabia Saudí... Israel casi é o oasis da ruta. Sí. Se me apuras. Arabia Saudí non é o oasis, pero... Arabia Saudí se soban rapaces. Se vai a chavala tamén. Sí, algunha estaba apuntada, así que igual teñen plan. O que te decía, que eu quero ir con tren a Galicia contigo. Pensé que decías con tren a Qatar. Digo, como se está mal Rudalías, imagínate por aí adiante como pode ser. Bueno, polo menos o AVE da Meca, non? Pois igual... amigo, claro que sí. Temos participación. Temos un proxecto aí, efectivamente, xa estou collendo eu, Sí, xa. Para viaxar de final de tempada, facer o podcast en directo, todo o traxecto de 12-15 horas dende Barcelona ata Vigo. Aí está. No antigo Estrella Galicia, facer un programa de 12 horas. Xa me estou cansando de 12 horas, eu iba a dicir, bueno, o tal é facelo no tren, en a viaxe, pero igual 12 horas... Hai que parar para comer o bocadillo. Sabes que non hai wifi no tren, sabes? Sí, para mí dame igual. Sí, tú solo falas, ti eres el artista. Eu vou falando carbellas sí. E corbellos que hai por ali, e a min eso dá má vida, eso. Claro. Que vamos, paso pipa, O de menos vai ser gravar o podcast contigo, para min. Seguramente. Eu aí, hostia, onde vais? Na Gudiña, hostia, que va. O único que me pesa é que o ir de Barcelona para lá non imos poder probar chourizo, non imos poder beber licor café, porque claro, dali van en baleiro para ali. Claro. É cando volven ca caixa chea, esa caixa de cartón sudando, que suda aceite, sabes? Intúense os chourizos dentro, o botelo, o touciño. Así que te queres facer este proxecto... Xantei quinoa. Sí. Ti queres facer este proxecto só para comer. Ese sería o titular, Eu quero facer todos os proxectos só para comer. Pero para beber tamén. Sí, pero para vivir, non? Igual. E para vivir mira, tamén.